Seguimos na mañá de Radio Culleredo e nos marchamos ao teatro. Non nos marchamos agora porque temos o vindeiro venres teatro para estrear a tempada teatral de primavera en Culleredo, Culleredo Escena, que como saben vostedes forma parte da Rede Cultural da Deputación 2025. E ademais comeza esta tempada que seguro vai ter pois ese público asegurado que ten sempre o teatro en Culleredo, pois forte, con unha estupenda obra, Un Deus salvaxe, e cunha grandísima compañía como é Talía Teatro. Artur Trillo é director da obra, adaptou tamén o texto, bueno, un home ben coñecido por vostedes, e que hoxe pois tivo un cachiño para falar con Radio Culleredo e animar a xente a que vaya collendo esas entradas que, lembren, poden reservar toda esta semana. Saben que se esgotan, vayan pronto, porque o mismo cando estamos a falar xa non as hai. Artur Trillo, que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Bo día. Isto de que en Culleredo agora haxa un público fiel, digamos, que haxa pois unha estabilidade que se logrou despois de moitos anos de unha programación teatral estable, eso sempre asegura que os actores, as actrices e tamén os que estades detrás, un poquinho os directores, os adaptadores, como neste caso ti da obra, teñades esa garantía de que ides ter todas as vibracións, ides recibir, non? En directo no escenario. Pois sí, realmente iso é o que nos pedimos, que esa programación estables, por moitas razóns, por de alguma maneira tamén fidelizar un público, pero tamén por regular a nosa actividade laboral. Ter concellos que se comprometen con ter programacións estables significa todo iso e máis, sobre todo, que son concellos que creen que a cultura pode ser importante nos seus orzamentos. A verdade é que ir a Culleredo sempre é un gusto, porque realmente sempre nos acolleron ben, e esperemos que desta vez con Un Deus salvaxe, pois a verdade tamén lles pague a pena ao público que asista ao venres ás 8:30 da tarde. Eu dicía ao principio, Artur, que é o comezo da tempada teatral en Culleredo aquí na primavera, pero ademais un comezo forte cunha obra potente, unha obra que xa levada tamén a outras disciplinas artísticas como o cine, un texto que así todo, por que o lexistes? Ben, é un texto que levábamos tempo falando de él, con ganas de facelo, e a verdade é que deronse moitas casualidades. Unha delas é que realmente o elenco que temos na nosa compañía pois adáptase moi ben ás edades, ás circunstancias persoais que estamos vivindo os membros da compañía. Precisamente os personaxes que aparecen en Deus salvaxe son pais de familia que teñen nenos en edade escolar, e de alguna maneira pois a anécdota que conta Deus salvaxe pois de maneira moi distante tamén pasa nas nosas vidas, non? No sentido de esas conversas que temos nós na compañía de os nosos nenos na escola, pois que pasa que as súas relacións pois levanos tamén a querer falar destes asuntos. E Un Deus salvaxe conta precisamente parte dunha pequena anécdota que dous matrimonios pois que non se coñecen pois reúnense na casa dun deles porque os seus nenos de 11 anos tiveron unha pelesa no parque e un deles rompeu os dentes ao outro. E estes dous matrimonios, estas 4 persoas deciden arranxar este problema dunha maneira civilizada, falando, pois chegando a posturas máis ou menos moi receptivas, moi próximas, pero realmente iso está na súa idea de inicio, pero depois na verdade pois non vai ser tan así, e todo se complica porque a verdade as posturas pois levan a ter actitudes pois moi pouco civilizadas, e entón aí é onde está un pouquiño a crítica a ese texto, un texto moi ben construído pola autora francesa Yasmina Reza. É un texto moi representado no mundo e, como dicías, pois que no seu día tamén Roman Polanski levou ao cine, e é un texto moi recoñecible e, sobre todo, moi interesante para o público, porque quen máis, quen menos, penso que se vai sentir identificado con unha situación
que lle vai resultar moi familiar. Unha vez máis o teatro, Artur, eu o repito moito en entrevistas porque en conversas, que a mí me gusta facer cando falamos sobre todo de artes, non? E o teatro sirve neste caso como plataforma para reflexionar. Pasamos un rato agradable, vemos pois o que lles pasa a estas familias, pero tamén, como decías, moita xente se pode ver identificada e podemos chegar a sacar conclusións que é do que se trata, non? Sí, bueno, ou moitas veces non chegamos a conclusións, pero sí o feito de ver situacións máis ou menos similares ás nosas vidas, pois sí que nos sirven para vernos no espello e cambiar a nosa conduta, no sentido de que, ostras, pois mira, non é o mesmo velo en escena cunha certa distancia, esa distancia teatral que a veces pues, nos creemos que sexa o máis próxima posible ao espectador, pero non podemos esquecer que estamos de alguma maneira pues, representando unha realidade doutra xente, non? E sobre todo o que conta Onde o Salvaxe é algo moi real ou moi verosímil, ou moi creíble, non? Que dos nenos se pelexen nun parque é moi habitual, é algo moi normal, non? E nós, de alguma maneira, o que queremos partir de situacións máis ou menos cotidianas para que o público, cando menos, faga esa reflexión. E falabas antes, falábamos de que tamén se levou pois, a outros ámbitos do arte como o cine, pero neste caso a mí me parece que esta obra é como precisamente é ideal para o teatro. Imagino que o mellor tamén a autora no seu momento o mellor a sacou para quizás pensando, non sei, para pois, poderse representar en salas. É unha obra ideal, digo, porque sobre todo este tema da reflexión e os temas que plantexa, a xente os está vivindo aí con esa cercanía que ten o teatro que non a teñen outras artes, non? Sí, efectivamente, quero dicir, este é un texto que naciu para ser representado, é un texto teatral escrito por esta autora francesa que che digo, Yasmina Reza, pero pensada no primeiro momento para ser representada. E, sobre todo, a versión cinematográfica, cando a ves, pois, as opinións case todas están dirixidas ao isto é un espectáculo teatral, porque realmente pasa nun único apartamento, nun único piso, nun único espacio, e con 4 personaxes en todo momento, e xa se ve que transpira teatro por todos os lados. E ainda que realmente os actores e actrices pois son moi recoñecibles do mundo do cine, son todo o que rodea Onde o Salvaxe polo teatro. É unha resolución teatral, e ten unha estructura teatral moi equilibrada tamén entre comedia e drama, que é un pouco outro dos éxitos que ten Onde o Salvaxe, que realmente pois xoga nun territorio moi sutil entre comedia e drama, que o fai máis atractivo. É un dos éxitos que ten este texto. Un texto que se poderá disfrutar con esa maxia que nós sempre destacamos cando falamos con as compañías que pasan por Culleredo, esa maxia que ten o teatro que non a teñen outro tipo de expresións artísticas, e na que imagino é a gasolina que vos move as compañías e a xente que vivides con isto, que é certo que pues, é o xeito de vivir que tenden moitos artistas e que teñen as compañías de teatro galegas, pero máis que un xeito de vivir ou que unha forma para vivir, é un medio para gañarse os cartos, neste caso unha paixón, supoño, non, Artur? Claro, ten que haber paixón, senón realmente dedicarías a outra cousa. Realmente é un traballo apaixonante, nunca me o dito, pero sobre todo é un traballo moi irregular, non? Moi inestable, porque un ano non se parece a outro e dependemos de moitos factores que teñen que ver pois que lle gustes aos programadores dos concellos, que ese ano o teu espectáculo pois teña os atractivos mínimos para ser programado, e a veces pois bueno, hai realidades como pode ser incluso mellores que os teus, bueno, un poquinho a lei do mercado, non? Pero ao mesmo tempo sí que
o que máis destaco é a irregularidade que hai e que dependemos dunha administración que a veces pois non lle dedica todo o que tiña que dedicar ao mundo do teatro, non? E estamos un poquinho ás pensas, somos un poquinho marionetas desas persoas que deciden as políticas teatrais, non? E fomentar tamén o gusto polo público fai que, o mellor, os programadores pois tamén dillen, carai, o público lle gusta o teatro, vou programar máis, é dicir, tamén que o público saia satisfeito e que saia con gañas de volver ao teatro e que quera consumir teatro. Digo consumir, non é unha palabra que quería utilizar, pero que quera teatro, que teña gañas de teatro, non? Eso tamén é a asignatura, digamos, principal para lograr que os programadores pois programen máis, non? Efectivamente, non? Que a verdade é que se o público responde, se o público está aí venres tras venres, pois claro que os profesionais destinados á programación, pois claro, van confiar nesa aposta e bueno, todo ten que ver, unha cousa ten que ver que as outras, non? E evidentemente, pois nós tamén a nosa responsabilidade tamén temos que asumila, nós como creadores temos que facer produtos que estean a ese nivel que exixe o público, e para que o público pois tamén teña unha constancia na súa participación, e por lo tanto todo é unha cadea que uns dependemos dos outros e ten que funcionar todo na mesma línea. E antes decía Artur facía unha alusión, non? E falaba de que cada ano é diferente, que ás veces o nivel, non, de representacións de outras compañías pois a mellor é máis alto. Eso tamén fala moi ben do nivel, neste caso do teatro en Galicia, que a min como profano, como que o vexo dende fora como espectador, me parece que está nun momento moi alto. Ti dende dentro como ves? Ben, a verdade é que sí, cada vez hai máis produción, cada vez hai espectáculos con unha maior calidade no aspecto formal, pero tamén hai espectáculos bastante frouxos, quer dizer, como houve sempre, non? Quer dizer que canta máis cantidade, pois tamén a variedade de acabado, pois tamén é diverso. Quer dizer, sí, eu estou vendo cousas de moita calidade, pero ao mesmo tempo tamén vexo espectáculos que son de pouca calidade. Quer dizer, aí está un poquinho o labor destes profesionais da programación en escoller e realmente exercer un pouquiño de criba para que tamén nos poñan as pilas, o sea, para que nos de alguma maneira nos manden recados de que pois o espectáculo que ti faz se non ten funcións é que non está interesando, entón de alguma maneira tamén che obriga a escoller mellores textos, a traballalos máis e aí van as calidades, e realmente nós tamén estamos un pouquiño dependendo desas opinións e desas seleccións, e iso fainos lévanos a ser mellores, a ser a hora de construir espectáculos, pois ser máis exigentes con nós mesmos. Ao final, ser artista e ser creador tamén leva con certo estrés, non? Un pouco con humor, non? Sí, no, evidentemente, que si temos que estar alerta, temos que ver tamén o que fan os nosos colegas, o que se fai en outros sitios, e estar un pouquiño a expectativa, mirando que é do que se fala, escoller eses temas para dar a escena que poden entrar aos públicos, pois, moitas veces facemos cousas que a nós non nos entusiasman ao 100%, porque temos tamén que pensar no público. Case sempre facemos as cousas que nos gustan, pero moitas veces tamén temos que escoller cousas que tamén poden interesar ao espectador. Eu, por exemplo, acórdome que cando no ano 2006 fixemos Esperando a Godot, era un espectáculo que queríamos facer para a nosa satisfacción, era un texto que nos queríamos facer, pero ao mellor non era o espectáculo que quería ver o público, ao mellor non era ese texto que podía escoller un espectador normal e corriente. Quero dicir que moitas veces, pois sí que temos que dicir, nós queremos facer isto, pero e que resposta vai ter o público? Se non vai ter a resposta que ti esperas, pois é mellor que esperes outro momento ou
ou descartalo. De alguma maneira, se queremos vivir desto, tamén temos que estar entre dúas augas, non? Estamos o que a nós nos apetece facer e tamén o que o público tamén queira ver, non? O que o público do momento pode estar preparado, porque non son os mesmos públicos, evidentemente. Artur, non nos debemos perder a obra deste venres, eu o teño claro, non sei se todo o mundo ten claro, para aqueles ou aquelas que non o teñan claro, que lles decimos? Bueno, pois eu que digo sempre, que a xente que non veña o venres está a Culleredo, pois vai no perder. E o teatro é o que ten, é efímero, e non o pode ver en ninguna plataforma anos despois. Quer decir que o teatro caduca, o teatro é frágil, o teatro é volátil, non se pode engaiolar no sentido de apresar e depois reproducirlo cando non quere, que é o que estamos acostumbrados todos co tema estas plataformas, todo visual. E quer decir que lamentablemente é o venres, ás 8:30, e se non pode ir, é que vai perder, e é unha pena. Pois ten toda a razón Artur Trillo, que pois nos dá unha razón máis para non perdermos esta fin de semana, este venres, ás 8:30, no Auditorio de Servizos Múltiples no Burgo, Un Deus Salvaxe, esta adaptación que fixo o propio Artur Trillo para Talía Teatro e que seguro que vai a volver a encher o Auditorio de o Burgo. Moitísima sorte, gracias Artur. Moitas gracias a vos, hasta logo.